Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Deputación de Pontevedra aconsella a través do boletín fitosanitario de Areeiro desta semana renovar a protección contra o mildio nas viñas o antes posible, empregando preferiblemente un fungicida sistémico por dous motivos: a relativa retroactividade das materias activas con esta propiedade e máis a súa capacidade de protexer os órganos en crecemento. O persoal técnico da Deputación fai esta observación tras detectar a aparición de manchas novas abundantes nalgunhas viñas do Salnés, no Condado e no Rosal, malia que con menor incidencia que a observada no Salnés, especialmente en viñas que xa tiveran síntomas relativamente abundantes con anterioridade. Nalgúns predios observáronse síntomas novos, de momento só en folla e moi incipientes, ou igual que en plantas abandonadas que só presentan síntomas cando o risco é moi elevado. Tamén se detectaron zonas de avance en algunhas manchas antigas xa acontecido necrosado, cousa que nesta campaña aínda non se observara. Por máis que as temperaturas estean sendo frescas, os técnicos de Areeiro lembran que esta sintomatoloxía procede do fin do período de incubación de diversas contaminacións primarias que aínda se poden producir e das infeccións secundarias correspondentes á primeira semana de maio. A meteoroloxía da semana anterior foi favorable ao patóxeno e dada que a aparición xeral de síntomas aínda non rematou, Areeiro aconsella esa renovación urxente da protección. En canto ao Black Rot, durante a inspección se observaron avances nas plantas abandonadas, tanto en número de manchas como nos pignidios, corpos de fructificación. O patóxeno vese favorecido por temperaturas algo elevadas en condicións de humidade e por este motivo, dadas as previsións de incremento das temperaturas para os próximos días e aproveitando a renovación das intervencións contra o mildio, o persoal de Areeiro aconsella empregar un fungicida con actividade fronte ao Black Rot. ¿Te preocupan los efectos del mildio en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu.
Gracias a sus 2 materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus 2 modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias 1 hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Syngenta. Con música e, por suposto, con viño Rías Baixas. Así se celebrou en Pontevedra o Día Viño de O pasado sábado. Estamos de fiesta, estamos de celebración y el cuerpo lo sabe. Lo sabe el cuerpo, lo sabe esta hermosa Plaza da Pedreira en la que está situada la sede del Consejo Regulador de la Denominación de Origen Rías Baixas, que acabo de tener el placer de visitar y es espectacular. Y lo saben también todos estos vinos atlánticos de la denominación de origen que vamos a poder degustar, que ya estáis degustando y que seguiremos degustando durante toda la mañana. Hai 8 anos que a denominación de orixe Rías Baixas participa desta cita xa consolidada a nivel estatal. O escenario volveu ser a Praza da Pedreira e a ambientación correu a cargo do Grupo Eladio e Los Seres Queridos. Unha proposta ben atractiva que atraeu a unha multitude de amantes do viño que se reuniron para brindar. Brindemos por la denominación de origen, porque dar vida a nuestros pueblos y a sus gentes, sin ellas no seríamos lo que somos. Brindemos por todos los que forman parte de la denominación de origen Rías Baixas, las 179 bodegas y sus trabajadores, las y los más de 5.000 viticultores y una multitud de empresas locales con las que directa o indirectamente trabaja este sector. Brindemos por la unión y por la diversidad de los 35 municipios gallegos de la denominación de origen Rías Baixas. Juntos elaboramos magníficos vinos, contribuimos al prestigio de nuestro territorio. O evento celebrouse este ano baixo lemas denominacións de orixe dan vida aos nosos povos, celebremos o que nos une. Pro brinde, o Consello Regulador preparou unha degustación gratuita de máis de 25 marcas de Rías Baixas. La denominación de origen Rías Baixas es sostenibilidad, porque respeta el medio ambiente, favorece el asentamiento y la fijación de la población en el medio rural y ayuda a incrementar el valor de la región, fomentando la economía local. Estamos aquí hoy para reivindicar, para festejar las denominaciones de origen y acercar sus vinos a todos y todas. Estamos aquí para poner en valor el gran impacto positivo que tienen las denominaciones de origen en nuestras zonas rurales, en nuestros pueblos, en sus gentes, en nuestros paisajes, porque detrás de todo el trabajo, de todo el esfuerzo están los vinos, denominación de origen Rías Baixas e outros muchos. Pontevedra foi un dos escenarios nos que se celebrou este brinde polo Día Viño de O. Participaron nesta edición 35 denominacións de orixe de viño de 14 comunidades autónomas. A proposta de carácter festeiro e reivindicativo está promovida pola Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas, a asociación que representa as denominacións de viño a nivel español. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Ela vai ser a pregoeira da Festa do Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas de Ribadumia, que se vai celebrar do 30 de maio ao 2 de xuño. Creo que o ano pasado estuvo Luis Zaera, se non me equivoco, bueno, xa era hora de ir subindo un poquinho o nivel, non? Digo, Luis non é por nada, pero bueno, Luis ten un Goya, pero os Goya
que son os Goya. Os Goya non son nada, eu traballo como dixo o alcalde pa HBO. Virtudes confésase como unha gran amante do viño de Barrantes e tamén do bo comer. A min encántame o viño tinto daqui, e, bueno, xa digo, espero que me dean un par ou dous pares de caixas del, porque pa eso veño tamén. E para comer Virtudes non vai ter problema, este ano ademais con novidades. Na xornada do sábado, día da comida oficial, vaise unificar todo nun único punto de venda. Que para unha mellor organización, se é posible, pois vai haber un solo punto de venta que sería no Concello de Ribadumia, aínda que colaboramos, por suposto, con eles e nos van a axudar pois a tramitar, por suposto, as entradas. Pero vai haber un solo punto de venta, sobre todo para cando veñen a veces grupos, e aquí percibimos que hai moitos grupos que veñen a esta festa e queren estar pois todos os veciñas, comensales, pois que poidan estar xuntos. A cita cada este ano a súa 51ª edición, consolidada como un dos grandes eventos do municipio. Nos 4 días de festa, máis alá do viño e a comida, tampouco faltará a troula. Como sempre, da man das mellores orquestras do país. Os xoves iniciaremos con París de Noia. O venres, a verbena, vai a estar Cubo e Combo Dominicano, e ás 9 da noite, pois aquí na praza do Concello, vai Xuntos pola Música, que é un tributo a Juan Pardo, que virá Lis Pardo, Antonio Barros, e o sábado, pois vai a estar Saudade e América de Vigo, e despois o domingo pecharemos con Añoranza, M80 e Panorama. E tamén, como sempre, no transcurso da festa coñeceremos os mellores viños nas catas finais. O mestre de cerimonias será Pedro da Devesa, que con moito humor confía en que nesa xornada todos teñamos a axenda despexada de certos eventos deportivos para poder vir a Ribadumia. É un placer, unha honra, de verdade, alcalde, compañeiros todos que estades aquí, e de ser o que vai guiar un pouquiño hacia os valedores e todo o que se leva facendo nese día, se vai facer nese día, ao final da Copa de Europa. Se hai algún madridista, porque cae ese día, me parece. Non é o día 1 de xuño. Non, pode ser, non, creo que é. O Concello xa está traballando ademais no plan de seguridade para eses días, así como no dispositivo que se vai montar no punto morado para garantir que todo saia segundo o previsto. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. O Consello Regulador das Indicacións Xeográficas das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia estivo presente na edición número 64 do concurso de coctelería da Comunidade de Madrid. Por segundo ano consecutivo, este Consello Regulador deu o seu apoio ao concurso como patrocinador, incorporando como novidade nesta edición unha caseta propia, onde se elaboraron 3 cócteis diferentes utilizando augardentes e licores tradicionais de Galicia, que estiveron ao dispor do público asistente que quixera degustalos. Ademais, un dos cócteis gañadores do concurso foi creado por Diego Martín López e contiña licor café de Galicia. Negroni con bagazo embellecido, o Xosé e Forest Bubbles foron as propostas do Consello Regulador para a degustación na caseta. Foron creados por José Soto, Guillermo González Gómez e Pablo Suárez Aspra, respectivamente. Precisamente estes dous últimos, Guillermo González e Pablo Suárez, gañaron o trofeo ao mellor cóctel con bagazo de Galicia organizado pola Asociación Galega de Barmen
Martín. O Xosé na edición de 2018 e Forest Bubbles no ano 2003. O Consello Regulador elixiu estes cócteis coa edición de presentar 3 propostas distintas, tanto no que respecta aos gustos do consumidor como o momento do día no que se vayan a degustar. Negroni con bagazo embellecido é un cóctel seco e amargo pensado para o momento do aperitivo, do mesmo xeito que Forest Bubbles, aínda que este último ten un sabor máis doce. O Xosé é un cóctel de noite e, sen dúbida, o que máis éxito tivo entre o público. Esta iniciativa tivo unha gran acollida, xa que deu a coñecer os asistentes que variaban dende profesionais do sector a afeccionados de todas as idades a coctelería realizada en Galicia con produtos autóctonos da comunidade. Polo menos 60 persoas pasaron pola caseta para degustar os cócteis e coñecer máis sobre as augardentes e licores tradicionais de Galicia. Finalmente, un dos cócteis gañadores do concurso foi elaborado por Diego Martín, que introduciu na súa receita licor café de Galicia, demostrando a gran calidade e o interese nacional polos espirituosos 100% galegos. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikuraとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. O Pazo da Cultura de Pontevedra converteuse onte no escenario da Gran Festa da Música de Galicia. O seu auditorio volveu a coller os premios Martín Codax da Música, que celebraron a súa 11ª edición. Somos unha mostra deste pobo de artistas que, como ben di Xurxo, desexamos máis que nada que medre o talento galego e podelo exportar ao mundo, que é o que merecemos. O obxectivo principal deste certame é visibilizar a creatividade musical das artistas e das bandas da Galiza e o potencial da música como sector estratégico desde o punto de vista social, cultural e económico. Os premios son, ademais, un elemento de cohesión e plataforma para apoiar e potenciar e dignificar e profesionalizar aos traballadores da música deste país. Ben, boas noites a todas e a todos. Dende Bodegas Martín Codax é para nós un motivo de ilusión e de orgullo continuar a formar parte das iniciativas que poñen en valor o traballo e os proxectos dun sector tan importante na construción da nosa cultura e identidade como é a música. Excelentemente representados nestes premios da música Martín Codax. Tanto a música como o viño representan valores de traballo colaborativo, paciencia e creatividade para obter un bo resultado. Finalmente, entre os galardoados nas 15 categorías dos premios non estivo o Galegote Rock. O Festival Pontevedrés optaba a gañar o galardón ao mellor festival, que finalmente recaeu nas nosas músicas de Couso. A banda Geranxiety gañou na categoría de metal, Bryce Morant en Asa Funk na de blues, funk e soul, Mondra en electrónica e o dúo Caamaño e Ameixeiras na categoría de folk. Pola súa banda, Guadi Galego foi recoñecida na de canción de autora. Levo 27 anos na música, ás veces con moito esforzo, pero todas sentíndome absolutamente privilexiada. Estou tan tola que me creo que podo facer un espectáculo como Síntese Horizonte con 9 persoas en escena e 6 persoas abaixo do palco traballando. Por iso construín esta familia que me entende e atende, e a que entendo e atendo, e que transita comigo neste camiño. Os Melidaos na categoría de música tradicional, Catuxa Salom na de mestizaxe, Terbutalina na de mellor banda de rock e punk, Haydn na de música urbana, América de Vigo en orquestras e a Agrupación Musical de Goián como mellor banda de música popular completan o palmarés, que recoñeceu tamén a compostelana Gloria Pavía como gañadora na categoría de artista emerxente, co seu primeiro disco Novas Flores. Sobre todo gracias ás persoas que me inspiran e que me inspiraron para crear Novas Flores e para facer cancións e para todo. Gracias moitísimo á xente que está sempre aí, que sempre está se pode estar e que sempre me apoiaron e me axudaron a empezar a tocar en directo na miña cidade. Así que moitísimas grazas.
En música clásica e contemporánea o premio foi para Carme López, mentres que Pablo Sanmamé Trío e Benxamín Otero foron os galardoados na categoría de jazz e músicas improvisadas. A poeta Lucía Aldao foi escollida na de pop e indie e Uxía Lambona e a banda Molona como gañadora do galardón en música infantil. Ademais, o premio honorífico recaeu en Emilio Cao pola súa traxectoria. Meu pai agradece infinito este premio e quere dicirvos que se sinte como un pequeno verme da ría, ante a emoción de que sexan os compañeiros da música os que lle fan este agasallo. No marco da gala tamén se entregaron os premios Organistrum. Miudiño Sessions foi escollido como mellor proxecto de comunicación e a Arca de Noé como mellor sala. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Thorbeck Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Thorbeck Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes.